Hoxe no E ti que vai sendo, estamos aquí en Santiago paseando por San Lázaro, tranquilos. Veremos quen se monta no noso coche. Quen será? Quen será? Mentres non sea tráfico, aquí nada. Mira, temos o primeiro problema, que non... Señor, aparque. A ver se se monta alguén. Espera. A ver, estou esperando. Se me fan esperar o primeiro día. Dios mío. Buenas. Hola, boas. ¿Qué tal? El doctor le puso la mano en la frente y dijo: Micaela, máis abaixo está caliente. Que varela, non? Sí, aquí estamos. Que de quen ves? De meus pais. Ostras, tío, sí señor. Que? Moi ben, aquí. Que tal está? Que tal estás ti? Eu estou ben. Ti, síntete cómodo, síntete tranquilo. Aquí vamos... Onde vai o coche? Este non ten autopilot, eh? Sí. Non vou soltar o volante, tranquilo. Se solto o volante, igual... Sí, sí. Bueno, non sei se me fío máis do autopilot ou de ti. Así que... Non é Fiareime de ti. de acabar mal, eh? Na rotonda son farás como no vídeo, rotonda... Con puente, Se rotonda queres frente. probamos, eh? Pero unha rotonda con puente, rotonda de frente. Era sin fuente. Cajo no refraneiro de Dios. Bueno, aquí non hai vado. Eu creo que hoxe non, Outro Bueno, día. que tal, o? Moi ben, a verdad. A ver, Ti eres de Porto Son, non? son de Santiago, o sea, Bueno, en Santiago viven toda a vida, pero si, ahora levo 3 anos vivindo en Porto do Son. Que levo buscando información túa e non é claro nunca de onde eres, tío. Sí, a verdade é que se miras nas noticias, a veces pon que son de Santiago, outras de Porto do Son, outras de Ribeira, hasta houve unha que me puxo que era de Chantada, polo da mi mujer Chantada. Así que... O sea, de Chantada tamén, se me vai muller de Chantada e incluso fixeches ti xa. Sí. Tamén. Donde me queiran, son donde me queiran. Pero si, nací en Santiago e agora pois vivo en Porto do Son. Eu, a min, a mí mola moitísimo o que uses os remixes en galego, sabes? A mí gustaríame saber en que momento se te ocurreu, porque, a ver, xa hai unha historia bastante grande de remixes en galego, Sí, sí. anteriores. De feito, para min, un dos primeiros que facer xa música en galego electrónica, DJ Sonic, Sí, está Cristian Sonic, con DJ Igor, sí, que son fixo Sónico de B tamén. Sónico de O B, Z e moitos temas máis. ese foi un temazo. E ti, que foi, xa unha fonte de inspiración eles, ou... Sí, a ver, a eles xa os conocía e xa tiña como esa fonte de inspiración. Eu veño máis do mundo da música electrónica do que era o EDM, Avicii, David Guetta, toda esta xente. E sí que recordo cando empecé así por 2012, sí que se veía con moi malos ollos todo que non fora vocal en inglés e tema moi ca estrutura que queren eles. Que recordo que eso, facían un remix dun tema... Se facías un remix dun tema de rock ou de hip hop de Estados Unidos, non había problema. Pero si era unha vocal en castelán, xa lles costaba. Entón, como había ese... Bueno, como que se veía un pouco mal. Sí que co paso dos anos, pois, como é lóxico, pois, empezouse todo... Bueno, pois todo o mundo a pois mezclar estilos, probar cousas novas, e tamén un pouco a raíz de ver que Baiuca, Tanxugueiras, toda esta xente, pois, joder, estaban facendo cousas moi guais mezclado co tradicional galego, coa música en galego, coa nosa cultura, pois dixen, joder, eu tamén teño ganas de probar, que eu sempre me sentí moi arraigado a Galicia, moi orgulloso das miñas, bueno, de haber nacido aquí, e pois eso, animéme un pouco a probar, primeiro co remix da Muñera Chantada, despois pois seguín facendo cousas. Dixeches que, bueno, te inspiraste moito, influenciaste moito polo EDM, Sí. pero tengo que dicir que tes toques itanos, Sí, tamén, a ver, o Italo Dance e toda a música Remember, pois pegou moitísimo. E obviamente, o sea, eu tamén crecín escoitando a Gabri Ponte, Roders, Manian, Bass Hunter, toda esta peña. Que hubo un cartelón aí atrás de One Dance, moi feo. Sí, sí. Sí, no, xusto ese... No, ese foi o sábado, creo. Sí, bueno, foi sábado. Xusto ese día cheguei que estuve pinchando en Benicassim, festival no Sansán. Cheguei aquí a casa ás 11:30 da noite, levaba 4 días fora e nada, non me animei, pero sí que era un cartelazo. Como é para ti agora? Porque supongo que cando eras adolescente, pequeno, que eras a fonte de inspiración, igual, incluso ibas aos concertos, non? Sí, sí. Imaginábaste agora que estar do outro lado,
No, a ver, sempre me gustou eso, aos 16 anos comprei a primeira mesa de mezclas e recordo a primeira vez que pinchei Cal diante foi a tua primeira mesa de mezclas? unha Numark Mixtrack Pro. De feito, vendeu unha Marcos Magán. En serio? O sea, xa... Sabes que hai moita xente que pensa que era irmán de Juan Sí, sí. Magán? Sí. O sea, que me daches unha Numark. Sí, e daquela xa para min pinchar, ainda que fora diante de 50 ou 100 personas, xa era espectacular e estaba super orgulloso. E, bueno, pois cos anos fui conseguindo cousas e cada vez que paso unha destas cousas boas, pois ainda non mo creo, pero, bueno, pouco a pouco con esforzo vanse conseguindo. Usas moito micro? A veces sí, depende un pouco tamén que festa sexa, como vexo o público. A veces cando me toca máis, igual vou así a un pueblo que máis rollo un festival, pero bueno, máis ambiente rollo verbena tal, pois sí que toca animar un pouco máis. Por exemplo, se vou a Pelícano ou un festival así, pois tamén a xente pide un pouco menos, sí que o uso, pero en plan, tampouco boto todo o día falando polo micro ni... E non tes ese nerviosismo antes de sair? Ou xa... A ver, eu penso que máis que nerviosismo de que teña medo que salga mal ou tal, e impaciencia de estou ali xa na discoteca, digo, joder, xa Queres ir xa? Que pase xa, disfrutalo, un pouco máis eso que nerviosismo de ter medo de facer o mal ou esas cousas. E como xestionas o que está pasando? Pois a ver, sobre todo intento disfrutalo, porque nunca sabes, en plan, se vas a volver a vivir experiencias así. O sea, podes ir a un festival moi grande, como pode ser o Santo Camiño, cousas así. Igual para o ano da xente deixe de gustar a miña música e deixe de empezar a ir a sitios así, e tamén non hai que normalizarlo e intentar disfrutar o momento. Bueno, tamén seguir currando moito para intentar que sigan pasando esas cousas. Pero... É que iso é que a mí fascina, cando agora sobre todo que ten máis redes, non? Que Sí. hai, sobre todo agora estamos nunha época na que ser viral estás a cero coma. Sí, sí. Cero coma. Por eso creo que ter unha xestión a nivel sistema emocional, Sí. sabes, porque non te esperas moitas veces, que pasa? É demasiado rápido incluso, Sí, sí. sabes? Entonces, por exemplo, ahora, sobre todo, bueno, xerto baches os temas bastante virais, Sí. Chantada, de Meigallo tamén pegou bastante fuerte, pero ahora que de Micaela, Sí, sí. esto, eu estaba en TikTok, era Micaela, entonces, eso para ti tuvo, non? Que... Sí, a ver, eu xa cando estaba facendo o tema así que sabía que o tema podía funcionar ben, pero claro, non te esperas nunca hasta ese punto porque foi a segunda canción máis viral a nivel de España en Spotify. Que eso, ¿no? O sea, xa eso, xusto o que tiñan diante cando estuve en posición de segundo foi Gabri Ponte de primeiro, o sea que estaba a altura de xente moi grande e dos meus. Bueno, tampouco non te, codas redes sociales, tampouco podes deixar que te influen demasiado, sobre todo a nivel comentarios e tal, sobre todo cando se viraliza chega xente que non é teu público, que non sabe nin quen eres, bueno, pois intentar tampouco non depender de que se fai viral o tema ou non, estás máis feliz ou non, ou dos comentarios ou do que sexa. Real, eso. Moi real. Si, a tamén che pasará. Sí. A veces hai cada comentario que... Eu río, Sí, eu tamén. Eu o consello que digo a todos. Sí. A ver, aquí detrás de unha pantalla, é un peligro. Sí. Porque teñen esa barreira, non? De, Sí. total, no, que vai dicir? Sí. Non vai vir á miña casa. Sí, sí. Entonces, solto a merda máis merda de min, incluso. Sí, incluso que din cousas que, en plan, que son mentira que non teñen sentido, ou eso, imagínate, fago un remix a Timmy Trumpet mincho, se escoita isto Timmy Trumpet, vomitaría unha merda de tema, non sei que, e rollo tamén que llevas decir, é mellor deixalo pasar, xa está, sí. Bueno, din que si vales, se non, Pade. que Sí. desastre. Sí, estudiei ademais un máster en marketing digital. É que tal, que realidade. Ben, a ver, levamos un par de niños de máis, Vale. ao principio, sí, tamén estou en Erasmus e tal, pero bueno, non me arrepinto de facela porque ao final sí que aprendí bastantes cousas e que a parte de marketing sí que me gusta, pero bueno, había outras como contabilidade ou tal que tampouco non me chistaban demasiado, pero bueno, xa que xa levaba un par de anos dixen agora intento acabala, que sempre estaba ben ter estudios, ter un plan B. Exerceches de... Sí, de marketing. Sí. Estuve en 2 anos e medio, casi 3, traballando en agencias. Guai. Hai un par delas. Aí, o sea, no teu tempo libre dedicabas a pinchar. Sí, o rollo era que eu botaba 8 horas ao día traballando nunha agencia e ao acabar, pois, poñame outras 3 ou 4 horas a facer as miñas cousas de DJ. E claro, ao final,
é moito máis difícil a veces pois ter ganas de seguir facendo esas cousas, bueno, agora que só me dedico exclusivamente á música, pois, joder, tómalo con moitas máis ganas e enerxía. A ver, que cando eu digo que traballar do que che gusta, non atrás. Sí, a ver, bueno, A ver, tes tes que ter a disciplina de traballar e tal. O traballo é traballo, sabes, non? Pero por lo menos que se che gusta moito e te Sí, a ver, apaixona. hai días que me boto en plan de xoves pa venres, fun ao estudio a facer música, vou con outros artistas e tal, cheguei a casa ás 4 da mañán. Pero claro, estaba ali, estaba bastante contento, estaba facendo algo que me gusta, estaba con xente que admiro e tal, e tamén, joder, pois, sendo así é o que diste, pois, é traballo, obviamente, pero bueno, que falo con gusto e porque queres tamén. Que eso para mí é disfrutar do teu país. Sí, sí. Ao fin e ao cabo, tes un rédito económico, por favor. Sí, sí. No, en plan, eu creo que así toda a xente que traballamos do que nos gusta, pois somos uns afortunados, porque hai moita xente que ten que traballar igual de algo que non lle gusta, que ademais pois igual require de bastante esforzo físico, de chegar reventado a casa, aínda por enriba con as condicións que non son moi boas, entón hai que ser bastante realista de que a xente que nos dedicamos ao que, bueno, pois a música, a redes ou eso, o deporte, o que sexa, pois joder, somos afortunados. Estamos facendo o que nos gusta e aínda por enriba, pois se che vai ben, pois vives mellor que unha persoa da pé, normal. E ti crees en proxectar? O sea, ti xa proxectabas, ti ese objetivo. A ver, eu sempre traballei por intentar conseguilo. O que pasa é que tamén hai que ser realista de que moi pouca xente consigue. Non sei, por exemplo, como un deste de Twitch, viron a estadística que o 85% das persoas que dedicaban 8 horas ao día a streamear non tiñan nin 5 viewers. O sea, que non é que non vivan deso, que igual non fan nin 20 euros. Nin 20 euros. Están traballando como un traballo real, para que vexas o complicado que pode ser. Na música máis do mesmo, eu empecé con moitísima xente, casi todos quedaron polo camiño. Ao final tens que ter moita disciplina e bueno, tamén tens que ter algo de talento, pero tamén necesitas unha pizca de sorte en determinados momentos. É que o que dixo o tío de Twitch a mí sempre me sorprendeu o que dixetes sobre os viewers, porque moita xente digo, que teño 10 ou 15. Sí. Xa estás nun porcentaxe. Sí, creo que cando mirara esa estadística que era que se tiñas 20 viewers estabas no top 5. É rollo con 20 viewers, o sea, a xente a veces non pon en valor os números ou no meu caso que as reproduccións ou que sexa. Solo teño 5.000 reproduccións. Se che ponen diante as 5.000 persoas que escoitaron o tema, ves as 5.000 persoas diante, impresiona, o sea, non pon en valor ou a historia joder, que pouca xente me veu este vídeo ou esto. Joder, ao final tens que poñer en valor os números, que é moi é un exercicio mental, porque é moi fácil acostumarse aos números, Sí, sí. A mí pasou Sí. A mí pasou moitísimo, o sea, de que, joder, eu lembrome de que non tiña nin 30 likes, ou 20 likes ao principio, e agora ter 2.000 ou 3.000 likes. Sí, decir, joder, este funcionou mal, non sei que. E diste, ou ter 600 likes, e diste, joder, pues funcionou mal. Sí. Tío. Sí, sí. Sabes, que son 600 personas que están aí por ti, que lle molou ese vídeo. Sí, sí. Tío, e agora xa non... É como que te acostumas xa a un nivel e non queres como baixar de aí. A ver, hai que ser un pouco crítico no sentido, mira, pois igual este vídeo, pois se o fixeches a correr as presas, non o fixeches ben, decir, mira, a ver, entendo que hicieron mal por esto, pero tampouco podes levar ao extremo dos números e fiarte solo deso, porque a mí te me pasado igual de un vídeo o remix de Fuego, subir ahora un vídeo grabándome na playa, subino unha vez e creo que pillou, o sea, funcionara fatal, pillara 300, 400 views. Máis adiante de por subir e pillou 500.000, o mesmo vídeo. O sea, non sei se era por o texto, por o momento, por o que sexa, sí, pero total, o mesmo contido, dunha vez non funcionou e da seguinte fixoseme super viral, o sea, ao final... Sí, hai veces que tamén escapa da tua composición, Sí, sí. sabes? Agora estás tamén nas mans da plataforma, sí, tamén. Do algoritmo. Isto gustou, e diste, Sí, sí. que acaba de pasar. Eres bastante autocrítico. A ver, eu penso que sí, o sea, bueno, sobre todo tamén con eso, cando acabo un tema ou tal, sempre me gusta mandar a xente que sei que me vai dicir a verdad, que en plan, que me diga, mira, isto é unha puta mierda.
Al menos, pois, creo que é mellor ser sincero e saber a verdade e tal, que non engañarte a ti mesmo, porque ao final non vas a ningún lado. Total. Os teus mandas ya antes as cancións aos teus colegas? Sí, a veces a algún, ou depende de como sea o tema, digo, a ver de que tipo de perfil, pois igual unha persona que non escoita de todo electrónica tamén para saber que pensa tal, ou alguén que sí que é moi friki da electrónica para que me diga tal, ou incluso outros produtores que tamén me mandaron unha visión diferente. Ese feedback. Logo pode decir un amigo que diga está guapo, non me gusta. Entón, pois, sí, creo que tamén é moi importante saber eso. Bueno, colaboraches con Ferriñas Bravas, non? Que Sí. tes dúas cancións, non? Sí, Me Gallo e Micaela. Por que Ferriñas Bravas? Pois, a ver, todo que xurdiu, bueno, o primeiro tema que sacamos foi Me Gallo. Me Gallo, bueno, hai un tema que se fixo bastante coñecido fai un par de anos de música electrónica, que é cunha vocal dos coristas, o nome está en inglés, Busor Tonxemín ou algo así. Sí. E xen, joven, a ver, ese tema o boe a vocal esta dos coristas. Sí. E xen, joven, as cantareiras galegas teñen unha voz que flipas, teño que facer algo así. É que é un pase perfecto, Sí, sabes? entón primeiro traballei un poquinho así en instrumental e tal, e despois pois estuve buscando cantareiras, pois a buscar en Instagram e TikTok, pois a ver, si que hai, por sorte hai moitísima xente que canta xenel todo por aquí, por Galicia, pero bueno, sí que me gustou tamén moito como cantaban, tamén me gustou o seu perfil que eran tamén rapazes así máis xóvenes, que víaselles con bastante ganas, que subían bastante contido ás redes sociais de como cantaban e tal, como es que lles vía no sentido, pois con bastantes ganas e tal, e propuxenllo. Dende o primeiro momento dixeronme que sí, sen dudalo, e bueno, ahora a tope con elas, todo o que necesite así dese estilo, pois Que guai. as primeiras que vou preguntar sempre van ser elas. Que ao fin e ao cabo arrastralas a elas, arriba tamén, Sí, a ver, se non tuveran talento non Está iba a claro, pasar nada, totalmente. pero bueno, sí que tamén eu para os temas e eso fíjome máis no potencial que lle vexo que si teñen números ou non. Neste caso Ferriñas Bravas, cando contactei con eles non tiña ningún tema publicado, e aí atrás tiñan casi 200.000 oyentes mensuales cando foi o pico de Micaela, que estaban por enriba de Fillas de Casandra e números de Tanxugueiras. Me refiro que é ocasional, o sea, algo puntual, Sí, vale. pero me refiro que, jove, que moi orgulloso tamén de bueno, de poder axudarlas a eso, a facer estas cousas. Outro día que fomos a un partido da selección femenina a Balaídos, Sí. jove, pois que tamén podan vivir esas cousas grazas ao dos temas, vivido xuntos, porque tamén merece eso, que teñen moitísimo talento. O tema de Micaela tamén ten un trasfondo, porque Sí. o autor é popular, non? O sea, Sí, a ver, eu coñecía o tema de Felicia Insuel, que se fixera moi coñecida no lugar, pola versión e tal, pero estes temas teñen 200 anos ou así, transmitironse de maneira oral, entón realmente tampouco costa moito saber quen é o seu autor. Eu fixena pensando que eso de por Felicia. Ajá. E despois, unha vez xa que o tema se viralizou, pois resulta que é dun villancico de Jerez, que foi se transmitindo de maneira oral, e Felicia pois chegoulle dunha maneira ou outra, fixo como un pouco máis ao galego, no? Pero bueno, que será un villancico de Jerez do ano, non sei se era 1898 ou algo así. Claro, cando é así algo Sí, tan popular que, sabes, non? Bueno, tamén hai versións en Latinoamérica, en Canarias, en todos lados. Eu atopar esa. Tes outras aficións, a parte de pinchar. Sí, bueno, levo toda a vida tamén xogando fútbol, xa federado, non a ver nas pobres ligas que hai, pero bueno, Que puxabas? no xuño, o equipo do meu pueblo. Que bueno, estamos aí en fase de ascenso, a ver si subimos este ano, pero Que xabas? dianteiro. Oh, dianteiro! Si solo me decir, primeiro que son de baloncesto, xa digo, no, de fútbol. Bueno, pois logo eres central, nada, xogo arriba, a baixar balóns, dianteiro tanque. Aí, a reventar con todo. Sí. O sea, o fútbol. Tes outras máis aficións? Sí, despois, bueno, tamén ahora a verdade que a bici teño algo apartada, pero sí que me gustaba bastante o ir correr, pasear, andar na bici, eso, fútbol, bueno, esas digamos que son as principales, que ao final entre eso, fútbol xa entrenar 3 días a semana, máis o partido, xa os domingos xa os teño xa por eso. Sí, ese é o... Xa me quita bastante tempo entre eso a música e tal, pero bueno, tamén o que sei dos videoxogos, tamén intento xogar cando podo, teño a Play 5 sobre todo, así xogos de modo historia. Chivaronme aí, Chivaronme aí, Sí, The Last of Us. sí, sí. Que tal? Sí, sí.
Estou agora É ca... o meu favorito. Sí, o meu favorito. Estou agora ca segunda temporada que saliu a ser en HBO. O sea, levas moito no mundo de videoxogos, cal foi a tua primeira consola? Ahora mismo non estou seguro se a Game Boy Color ou a Play 1. Pero Sempre faches de Play? sí, sempre me gustou máis. De feito, teño tamén a Switch, pero por exemplo, os Pokémon novos xoguei, no, pero tampouco non me chistou demasiado. Sí. Agora Mario Kart sí que sí, tamén me gustaba bastante. E bueno, da DS, os míticos todos, Nintendo. Sí, guau! Onde están os Kansha? Eses casos que xa están, Sí. bueno, máis enterrados que tal. Sí. Guau, dos Nintendogs, tío, Sí. que guau. Que tiña, eu sempre os tiña cheo de pulgas, tío, e dixo, Sí, sí. Dios, parade, tío. Sí. Ese era, guau, era... No, Non, guau. había xogazos. Entón, mira, eu tamén, bueno, sabemos que o mundo da noite A ver, hai de todos. hai de todo, hai moito chasqueador, Sí. ¿No? Por aí solto. Tes algunha anécdota aí no mundo da noite? Nos teus pomios, nas tuas primeiras ocasións, porque dá moito que falar. Eu vou echar un dato. Que foi un DJ. Sí. Sí. E Traballando en cenas de empresa Sí. e demais, aí ves moito turbidez. Sí, Por sí. eso te digo, que tes algunha anécdota aí de... A ver, moitas, así, non sei. Bueno, de xente que este así moi borracha ou puesta. Eu hubo un ano, non sei se foi, antes da pandemia, pinchei un ano en ruta en Santiago, na planta de abaixo, na cara de Ten. Bueno, a ver, pois moita xente iba como iba. Estabas pinchando aí? Que Eh? género musical estás? Tecno, tech house, sí. O sea, daquela incluso un poquinho menos comercial do que fago agora. E bueno, como hai unha cristalera entre a cabina e o público, e tampouco entre eso que tes os altavoces detrás non se escoita moito. E como que había un tío que me quería, en plan, quería falar conmigo, e de repente empezou así. E dixo, mima, este quéreme matar, non sei que, en plan, ademais un tío eso todo puesto, tal, unha cara que flipas. E como que me dixo así, e digo, va, vou me acercar, al menos para apaciguar ou tal. Daquela estaba a canción esta de John Pollón, a de Decapitamos unha gallina, e o que quería era que lle puxera Decapitamos unha gallina. En serio? E o tío estaba... Por eso está... Oh. Estaba así. Así que, bueno, de lo que cabe bastante ben. Bueno, menos mal, bueno, aquí non te esperas, que No, no. cada un... A ver, o mundo da noite Sí. é bastante curioso, A ver, por exemplo, bueno, que tamén falábamos así de esa planta baixo de ruta, de cando era de tecno e tal, tamén hai moita, o sea, a maioría do público do tecno e tal suele ser bastante máis respetuoso, porque cando era máis pequeno que sí que empecé que pinchaban pubs e tal, casi é peor mítico chaval ou chavala que se pon pesado porque quere unha canción e estáche toda a noite tocando os huevos Acabas de soltar. peor eso que no tecno igual podes encontrar alguén que vaya pasado, Moi que queiras, pasado. pero solen respetar máis ao DJ e a música que pon e están máis animados e tal, o sea que, bueno, depende un pouco da persona tamén. É que eu teño falado con porteiros, hai máis pelexas Sí, nun sí. sitio de reggaetón que nun de tecno. Sí, sí. Joder, o que vou a moitos festivales e tal, pois, eu que sei, por exemplo, na Wake Up de Coruña, de meus amigos, un día quero ir ali a ver que tal, non sei que, e dos meus, joder, pero aquí a xente, choquei cunha persona e non me quiso pegar, hasta me pega a dar un abrazo, a pedir perdón, todos sorprendidos, joder, que a ver, ao final, non é só por ser o tecno, pero que se vas a un concierto de calquer artista ou tal, joder, se estás pagando unha entrada, vas por ver un artista ou escoitar música, sempre o público vai ser máis... O sea, vai ali pola música, non como se vas un día a un pueblo ou a unha verbena, que a xente vai ali por emborracharse, por tal, Efectivamente. e igual ya suda todo, e si lle chocas, pois hai pelea. En un concierto, pois ti ao final, se te metes nunha pelea tamén manche botar dali, e perdes o concierto, o sea, a xente xa vai a outra cousa. E arruina o resto, Sí, sí. Claro, ten ese respeto. Pero sí que hai moito prexuicio co tema do tecno, como Sí. na música electrónica. Joder, porque ti falas por aí, e dis, va a un festival de tecno, Sí. e xa asocian a que drogas, E despois, o sea, a xente que de verdad lle gusta, por exemplo, no meu caso da música electrónica, cos meus amigos que teño ido a Tomorrowland ou festivales por aí, a maioría que nin alcohol, en plan, vamos ali, estamos con aguas, e dende Tomorrowland que desde 12 do mediodía a 1 da mañán, ás 12 un minutos estamos dentro e estamos ali pasando ben, eso, bebendo aguas. Que a xente tamén ten como ese presuizo, pero se de verdad disfrutas tanto que a música che gusta, pásalo xenal, non necesitas nin alcohol, nin drogas, nin nada. Nada. Eu cando vou pinchar, pois, coño, me din, pero non queres tomar ninguna copa? E dixen, non,
Eu, se vou a pinchar, eu vou a traballar, agua, o Red Bull se estou cansado, pero non vou beber, como que se sorprenden a veces, pero... Porque tamén te asocian a ti Sí, sí, a que fos o mesmo. sí. Sí. Jove, eu penso, sobre todo se vas aos DJs moi grandes, me refiro a David Guetta ou xente que leva 20-25 anos pinchando, non eres capaz de aguantar día tras día se en plan si te drogas ou si todos os días te emborrachas e tal, que non sei se o fixeron ou non conheço os casos personalmente, Claro. pero en plan, si que ahora velos e os que levan moitos anos girando, pois é xente que no hotel vai ao gimnasio, coidase ben, ao acabar de pinchar recollese, vais a dormir para dormir as súas 4 horas ou 50 que poda, e tamén se leva ese ritmo de vida. É un ritmo moi frenético. Sí. Te imagínate resaca tras resaca, ainda que sexa eso jueves, viernes e sábado, todas as semanas. Ao final, mi madre, chega un punto, esta xente, bueno, a veces botase 3 meses sin pisar casa, de estar de gira constante, non 3 meses de resaca tras resaca. Mi madre, cabrón. Non aguantas. E ademais, eso, viaxando de país a país, ou viaxes largos, ou... Non, tes tamén que ser consciente, coidarte, porque si non aguantas. Falamos antes do tema da xestión da fama. Vos abrir o tema de Avicii, Sí. que estaba bastante sonado. Sí, sí. Porque vai vinculado a eso, a fama, o mundo da noite, tes un acceso, Sí. a ver, co acceso ás drogas, o acceso ao alcohol, sobre todo o alcohol, bueno, o alcohol é un acceso super fácil, porque basta un supermercado, estigas a emborrachar por 60 céntimos e te emborrachas, Sí, sí. sabes? O sea, que a mí eso é o que me parece máis peligroso. Sí, sí. O acceso ao fin e ao cabo das drogas, e tes como que ir a Sí. eso, pero o alcohol, tal, e el, bueno, pues, como que necesitaba alcohol para poder pinchar. Sí. Entón, nese bucle... A ver, realmente él era un productor que fixo moi boa música, entón como que lle demandou, acabou pinchando porque, bueno... Sí, efectivamente, que non lle gustaba. Claro, el, bueno, igual o de pinchar en sí, do que é a sesión, sí, pero todo o que conlevaba, no. O sí, o... Bueno, sí, creo que fora por problemas de hígado ou tal, que venían relacionados, supoño, co comentas, co tema de alcohol, máis el... ao final estaba tomando medicación porque se encontraba mal e tal, supoño que ao mezclar eso, medicación e tal, pois sí, ao aí... final... aparte que Sí, víase que claro un síntoma Sí. de depresión todo. Sí, creo que no... Bueno, hubo dos documentais, un que xa non está en Netflix e o actual, que seguramente... Eu vin o de Netflix. Sí, o vello. son os o vello, claro. No vello sí que se vía un pouco máis como presionaban para seguir de xira. Neste novo está bastante guai, pero... Daño outro enfoque logo. Sí, a ver, ves ao manager dicindo, no, se Avicii non quere pinchar, non hai problema, cancelamos a xira. Ves ao pai dicindo, no, se Avicii non quere pinchar, cancelamos a xira. Avicii dicindo, non quero pinchar. En plan, como que todo o mundo sí que tiña esa consciencia, no, hai que cuidar a Avicii e tal, pero realmente el seguía de xira, o sea... Aí hubo alguén que, o sea, tiña que haber unha presión ou alguén que lle dixera, non podes cancelar, ou non Por sei. contrato, mellor, calquera. A ver, eu polo que creo que din que máis ben era o manager máis o pai, que os que estaban o presionaban un poquinho máis nese sentido. Tampouco é o que leín o que escoito e tal, tampouco non sei o caso personalmente que non estaba con el, pero bueno, que sí que ao final hai moitos intereses detrás de un artista, porque hai moita xente que vive del. Tamén no documental vese como claro, o manager quería que forase de gira para facer máis bolos, para ganar máis cartos e tal. A discográfica quería que se encerrara no estudio a sacar máis temas, que non fose de gira, que se encerrase no estudio. E ao final, pois, estáche todo o mundo como demandando tal, e tamén creo que consciente, o sea, que é moi importante ter xente ao redor túa que mire de verdad por ti e non mire solo polo negocio e por facer máis cartos ou máis fama ou tal. Tamén se non eres capaz ou estás mal, pois tes que parar, pois hai que parar. Hai moitos artistas, ahora en DJs nos últimos anos houve moitos que dixeron eu paro de girar por unha temporada, voume quedar solo na casa facendo música, ou tomo un parón de 2 meses que xa non podo máis. Tamén é normal, a xente non che vai olvidar porque botes un ano sen girar ou tal. Eso é un problema, de ser olvidado. Sí, sí. Eso é un problema, que porque necesitas como producir, porque se olvida de mí. Sí. Claro, Sí. o sea, hai que ter moito cuidado. Claro, ti, bueno, acabas de falar sobre todo, de rodearte dun círculo social sano. Eso é moi importante, Sí. conservar a xente que é olvidada de boia, porque tamén
eu supoño que, non sei agora, non sei de toda a vida, pero que se che arrime ahora máis xente só por Sí, ser Quique Barral, a ver, eso pasa, eso tamén te pasará a ti e tal. Xente, e sí. nótalo. A ver, algunha xente, sí, pero igual, eu que sei, xente que me conoce de toda a vida, que sea de ir á escuela ou do pueblo, do que sexa, que ni me seguían en Instagram ou tal, e de repente ahora, bueno, super amigos, ou que nin te siguen, xusto che falan que tal, canto tempo, tal, bueno, non terás por aí 4 entradas pasando tamén, en plan, míticas cousas destas. Qué buena esa, Pero bueno, a ver, por sorte, sí que, bueno, a ver, tamén levo pouco tempo sendo coñecido entre comillas, pero teño uns amigos de toda a vida, Toda a tanto aquí en Santiago como en Xuño, a nivel familiar tamén, creo que nese sentido teño sorte, por ese sentido, pois creo que teño xente na que apoiarme e tal. En caso de redes, ahora que estamos con tema das redes, eh, a ver, ahora hai como moito DJ, ¿no? Sí. Parece que das unha patada na pedra e salen 30 Sí. DJs. Crees que hai moito DJ de postureo? A ver, é moi difícil de saber. Por exemplo, no caso de influencers que se meten a DJs e tal, realmente tampouco sabes si lle gusta a música de verdad ou no. O sea, llegas a decir que ti fuches DJ. Sí. Se ahora de repente anuncias que eres DJ e empezas a girar, pues seguramente moita xente te vai decir que o fas por postureo, porque claro, ahora es Solamente famoso, va porque non, sacas bolos e tal, realmente non sabes detrás O si que esa houbo. persona lle gusta ou non. Por exemplo, creo que no caso de Fonsi Nieto, el criouse, era moi amigo de DJ Nano, DJ Nano, pinchaban os dous dende pequenos con vinilos e tal, o que pasa que Fonsi Nieto pois era moi bo cas motos, ao final pois home, pois foi piloto profesional e agora unha vez deixou eso, pois quixo se centrar noutra pasión. A ver, eu creo que mentras a xente o tome con respeto e o faga ben, pois non hai ningún problema. O que pasa é que sí, a ver, moita desa xente pois farao porque ou, bueno, que se espera que por subir 4 TikToks e tal, que de repente vai estar cobrando 5.000, 10.000 euros por bolo, que é un traballo fácil que por ir a pinchar un pouco vas ganar moitos cartos e non sabe todo o traballo que hai detrás ou eso, ou por ligar máis ou por o que sexa pero bueno, a ver, ao final esa xente penso que dura pouco, se de verdade non te apasiona. Eu levo botando horas e horas desde o 2012 e empezou a ser rentable de por ser un traballo fai un ano así. efectivamente. Entón hai moitísimas horas aí que eu verá se aos Se non 16 se non anos se gustara, vas a traballar nun supermercado e hasta ahora eu creo que sacaba máis cartos de todos os sueldos hasta ahora que do que lle dediquei de DJ, así que é que aparte se non se chega a gustar, no, é que xa deixarías. todos esos traballos necesitan tamén moitísimas horas e moitísimo esforzo e como non che guste non aguantas moito. E agora que dixes isto, ti crees que sendo así DJ, que moita xente que acabas de dicir ti, igual, lígase máis. Ti crees que se liga máis? A ver, en plan, Aí eu salseo. no teu caso e tal, a ver, si que chegas, o sea, hai máis xente que che ve e tal, nese Estás sentido. máis exposto, eu penso que é iso. Sí, E aparte que hai un efecto sí, escenario, sí. chamo eu, de que hai moita xente que é como, porque ti non é o mismo, ti estás nun pub, Mm. non é o mismo liarse con alguén que está na pista que co camarero. Esa, sí. Liéime co camarero, Sí, sí. sabes? Aí ese, liéime co DJ. No, si es algo conocido tamén o feito de E eso, aparte, decir, liéime claro. con Quique Varela, sabes? O sea, como que hai ese rollo, non? Pero bueno, si a mítica pregunta que, sobre todo, colegas e tal, é o que Sempre, interesa, pero... sempre o que interesa, Sí. sempre. Tamén, oi, quería saber, a nivel familiar, que opinan, bueno, a tua familia, que opinou de todo isto, si deixaches o traballo dun día para outro para dedicarte a isto, que opinaron, é moi arriscado, que faz, non te metas... A ver, ben, o sea, sempre me apoyaron e tal. Sí que recordo ao principio con 16 anos, cando quería comprar a primeira mesa de mezclas, que era rollo, eso vai se che pasar unha moda, en 3 meses deixeche de gustar, non vas a gastar os cartos non, iso que é unha tontería. Entón dixe, non, pois eu quero igual, aforro eu e compro eu. Sí que despois, pois a ver, se levo dentro os 16 anos dando a tabarra con eso, pois xa saben perfectamente que é o que máis me gusta. Despois, na miña familia, pois sempre me dixeron que bueno, a ver, a realidad que é moi complicado, eu sempre tiña como plan A era estudiar e o plan B o de DJ, que non iba a deixar, pero se algún día salía, pois guai. E miña sempre dicía, ti estudia e despois fai o que queiras. Bueno, foi un pouco así, mira. Estúdiame. Ao final acabei a carreira, fixen o máster, ainda botei un par de anos traballando e despois sí que xa, a ver, tamén nese caso, pois eles igual si co ven máis complicado. En plan, non
non son conscientes da realidade de, por exemplo, pinchoume tal DJ. Eles non saben nin se ese DJ é conocido, nin quen é, para eles é como se pinchoume fulanito. É que é un mundo desconocido para ele. Pero a ver, despois, por exemplo, que sei, miña abuela, cando a primeira vez que pinchei con Kiko Rivera, compartín cartel con el, pois era, mira, sí, ese conozo, tal. Joaquín! Entón, claro, xa iso, joven, pois mira, xa algo tal, ou, por exemplo, de empezar a sair na prensa, do Son do Camiño, despois tamén que, claro, ou a miña nai, pois, compañeros de traballo, tal, pois que xa ven, joder, teu fillo fixo non sei que, ou como que empeza a conocer a xente, entón, tamén xa foron eles conscientes da realidade que xa empezaba a ser algo coñecido, que me empezaba a ir ben e tal. Bueno, despois, sí, obviamente, sempre me apoyaron en todo. Eso, por exemplo, cando deixei o traballo, ainda non vivía Non vivía esa da música, era porque tiña os aforros de traballar, e obviamente, claro, para empezar, pois, ainda vivo solo, pero na casa que temos alá en Porto do Son. Entón, o sea, se eu tuvera que pagar un alquiler xa me costaría máis. Entón, nese sentido, sempre tuve moito apoio. Claro. Moi agradecido. Ese, ao fin e ao cabo, é moi importante, Sí. Porque sí que é verdade que está ter a familia tamén que te, un apoio, sabes? É Sí. como que tamén agradecido. Sí, hai que ser conscientes que somos moi privilexiados, porque se eu quixera ser DJ, pois tuver fora dunha familia, en plan, que non chegara a fin de mes ou tal, pois igual o que tiña forrado para a mesa de mezclas tiña que ir para que podamos comer, ou imagínate que en vez de nacer en España, nacera en Tanzania. Sí. Pois igual con 6 anos se tiña que estar traballando e tal, e non tiña nin os estudios, ou comprarse unha mesa de mezclas, vamos, nin de coña. Entón, somos moi privilexiados nesse sentido. Moi privilexiados. Ainda que a vida este mal e tampouco podas vivir con todo tipo de lujos ou o que sexa, simplemente, pois, poder ter un techo e poder comer todos os días e máis ou menos ter unha vida tal e poder ter uns estudios ou tal, pois, jove, xa somos moi privilegiados nese sentido. Bueno, hai que ser consciente deso tamén. Podes nos dar algún tipo de avance? Algo que te entre máis... A ver, para deixar unha pista. O rollo é que non todo ten que ver comigo, se hai máis xente. Máis xente? Entón, cando hai máis xente, pois, é máis tal. Pero se vienen cositas? Sí, a ver, teño bastantes cousas. Sí? Puxo no outro día en Instagram, o sea, teño como 5 ou 6 temas originales. Wow. En plan, cun artista galego bastante grande. Despois tamén incluso con así algún artista nacional de urbano. Tampouco non quero decir nome nin tal, porque vale. Tamén teño un remix oficial a un artista de urbano tamén bastante coñecido, que creo que ten 300 ou 400 mil oyentes mensuales. Pero claro, por exemplo, eso levo o remix feito un ano, estou esperando a que encontren unha data, porque ao final ten álbum, ten non sei que, agora non me encaixa. Igual dis, mira, teño isto feito, e despois nunca chega a salir, quedas tamén como un pouco como mentiroso ou tal, entón, pois, hai así bastantes cousas. Tamén, eso, con Ferriñas Bravas farei máis cousas, 100%. Bueno, sí que teño bastantes cousas. Non sei cando van sair, porque eso non depende só de min, pero sí, vai haber bastantes cousas este ano e o que ven. O sea, que teremos que Varela para rato. Sí, para rato. Ahora, joder, xa que... Hai que aproveitar o tirón. Ahora no. O sueño de poder vivir de eso, pois... Ahora, por favor, non nos dejes. No. No. Aparte, a min, todo o que se, por favor, seguimos creando en galego. Sí. Contido en galego, a música en galego, que ahora xa parece que, bueno, houve aí un... Sabes que... Sí. Que ven a... Que vai polémica. Polémica, deixo. Se o fai por moda, que o faga. Oxalá todo o mundo por moda e de repente todo o mundo fale galego. Ojalá. Todo o mundo fala música en galego. Perfecto. Dalle, despois eso, pois bueno, a ver, tamén hai que ser crítico, pois está ben que si di palabras en castelano, sí, que fai tamén. Pero bueno, tamén a maneira de dicilos e tal, porque tía unha persona destas empeza así, pero como dice isto, non sei que tal, igual non volve a falar máis galego polo tua culpa. Sí, efectivamente. Bueno, se xa falamos destes artistas ou falemos de teu colega que quere empezar a falar galego. Está guai dicilo, pero hai que animalos, é dicir, moi guai tal, estar intentando, mola moito, pero mira, isto dice así, e non pasa nada. Meu manager de Cantabria moitas veces intentame falar galego e tal. Que bueno é iso, pues, a veces pois mete cabalgadas e tal, pero é normal. O importante é que este intentando que, sin ser daqui, pois que jove, ahora contigo sí que estou empezando a aprender, e xa digo, sobre eu penso que xa podes ter. Hai que seguir, pero eso, jove, hai que apoiar a xente. Sí, eu sempre digo, apoiar. En TikTok estou vendo últimamente moitos creadores novos que se digan, agora vou empezar a facer vídeos en galego e tal. Sí, sobre todo. Que vexo un intento de dar like ou poñerlle algo. É que facer o contido, que facemos facer un contido en castelán,
e ves que xa sacan algún vídeo en galego, e Sí, xente... Ainda que sea iso, un día, ainda que sea por as letras galegas se fan un vídeo en galego, pero todo suma, home. Todo suma, todo suma. E non estamos tampouco nun punto no galego como que para poñerse a criticar. A ver, hai que ser crítico, pero me refiero de decir, no, para facer un día non o fagas, mira, al menos prefiro que o faga un día que ningún, que cada vez fala menos xente galego, por desgracia, e intentar revertir eso. Que bueno, que eu creo que ahora en todos os ámbitos de creadores, musical e tal, pois cada vez hai máis xente que emprega o galego, eso está moi guai. Acabou bien. Chegamos ao destino, tío. O sea, chegamos vivos. Chegamos vivos. O coche tamén chegou vivo. Estás ben? Sí, Todo ben? Non acabamos no hospital. Sí. Xa é un avance. Non collemos ninguna rotonda de frente. Nada, tampouco. Non es para o tráfico, tampouco. Tampouco. Non me xulguedes, ahora non van a marcar aquí un vivienda en la calle que atropellar a alguén ou Sí, tal. sí. Así que, bueno, saliu o viaxe todo ben. Que Sí. tal? Moi ben, moi ben. Ben. Pasouse rápido, que ainda temos unha Vamos a volta. marchar liña, tío. Sí, Unha horiña creo que lle metemos. Sí, máis ou menos. Así que, bueno, para min foi un placer, tío. Igualmente, tío. A seguir creando contido en galego, tío. Sempre. Seguir pinchando. E a ver si cadro un día para verte, tío. Eso iba a decir. Joder, Ahora tío. este verán estou por todos lados aquí en Galicia. E así che. que- Sí. A ver, xa sabes, Tens que buscar outra canción e facer, en plan, con mímicas, facerme outra canción. Así que vai pensando como que está así guapo. Con doble sentido, ademais. Vale, moi mediante, le Sí. e dis, "Estás colgado?" Bueno, Vale, pois, claro. Kike, pois un placer. Tío. Vémonos. Ata pronto. Veña. Pois vai xa. Bótate fora. Bótate, Sí. veña. Veña, chao. Veña, chao, tío, chao.